naturaleza chámame por segunda vez. En este entorno tan salvaxe é difícil encontrar unha poza bebible. Non podo desaproveitar ningún fluido corporal. Pero son bolleras. ¡Está grabando! ¡Arranca! Tío, isto é moi difícil, é un pouco pobre. Estos scrunfish son... Se por casualidade vos perdedes nun monte como este, Recordade que o máis importante é sobrevivir. Scrunfish teñen moitas proteínas, que é o que necesito. Ademais... Está asqueroso. Sabe a vómitos. Están... saben repulsivos. Saben a vómitos. Xa empezan a saber mellor. Se vos perdedes nun monte de clima continental, as follas da gris vos cuscas proporcionan... Va, acción. Se vos perdedes nun monte de clima continental, as follas das griscuscas proporcionan... Se vos perdedes nun monte de clima continental, as flores... Seguiré. Se vos perdedes nun monte de clima continental, as follas das griscuscas proporcionan... Sánchez vale, Igor. Unha pedra querías contactar comigo? ¡Yuri Pasantín! ¡Mestre! ¡Sácate de ahí! Sí. Realmente é o teu cerebro. ¡No pode ser! Acción. O que para mierda. Va, acción. Pero espera, no realmente é o teu cerebro. ¡No pode ser! Parece imposible de creer, mestre, voulle creer. Pero teño unha dúbida. Como chegamos ata aquí? Eterno alumno. E acabas de entrar. Eterno alumno. E acabas de entrar. Acción. Eterno alumno. Y ves por la persona. Eterno alumno. Eterno alumno. Y acabas de entrar. Ahora no para. Tío. Me voy a salir, joder. Vale, veña. Voy a salir otro. Pero deixa que se me salga a mí, no se está chupa cámara. Pequeña. Xa. Consérvome mal. Consérvome mal por culpa túa. Además de estarme nunha residencia de ancianos de mala morte, como recordo teu estou máis vaecer. Xa me está contando a súa vida o abuelo. Esas dúas neuronas, no, este non é un multitud. ¡Hola! Está ben. ¡Hola! Esas dúas neuronas son as únicas que te quedan sas. Ah. Sas. Esas dúas neuronas son as únicas que te quedan sas. Pero antes non é tú. Para que te digas, a los conocías, enseñar las caraguillas. Este me pode molar. Mira, detalle do sí. Cando policía... No, sí. Cando me... Este tío non é serio. Faré o que me diga, mestre Mut Yuri. Estou decidido. Alégrame que tomes esa decisión. Alégrame que tomes esa decisión. No, corta. Estou seguindo ella, sabes?
Alégrame que tomes esa decisión. Alégrame que tomes esa decisión. Tomes esa decisión. ¿Qué? Alégrame que tomes esa decisión, Igor. Es decisión. Oh, mirade. Estas setes de animais silvestres serviránme de habituallamento. E ademais están moi boas. Collerei unhas cuantas para o camiño e prosiguirei. Ves para vais? ¿Qué? ¿Conseguíselo? Pues no era tan difícil, ¿eh? Esto vai me curar. Por favor, leva máis to corazón. Vale, repite que me estaba rindo. Por favor, non te volvas a reír. Por favor, lévame a donde é. Por favor, lévame ao corazón. No seas coño. ¿Qué dices? Venga, va. Va, veña, acción. Por favor, lévame ao corazón. É que desde que me abandonou ela, síntome... Como é? ¿Cómo que para? ¿Por qué para? Me acabo de echar. Vale, chiste. Va. Vai. Acción. E ti dis que isto é o meu corazón? E ti dis que isto é o meu corazón? Sí. Pois parece outra cousa, eh? Mira. Oye este caimán. Nestes prados vais a ter 50.000 personas morren cada minuto. Hai que ter moito cuidado. Igor!